Yo quiero avanzar y tal, pero va a haber un momento que si no va a haber más clases, cuando vuelva a la escuela ya va a ser como si hubiera empezado desde el principio. Ya no hay más clases y no hago nada. José Manuel é un dos moitos alumnos e alumnas da Escola Municipal de Música que se ve afectado pola falta de profesores. A Nuno sucedelle o mesmo, van a clase de batería, pero hai meses que non teñen mestre, tampouco de linguaxe musical. Mal, porque xa levo dúas veces xa, porque xa marchou un profesor e tuvemos que esperar a este e este xa marchou outra vez. Pero teñemos que esperar outra vez. Así que as familias vense obrigadas a buscar outras alternativas. Ahora mesmo estou indo a outras clases porque estas non van. Oliva estuda piano e está desexando poder tocalo co seu irmán, pero tampouco ten profesor. Yo no sé muy bien leer las notas, pero toco bien el piano. Yo quería ir, pero no pude. Quería que mi hermano aprendiese algo para poder tocar el piano conmigo, porque aún es muy pequeño para poder tocarlo. Que aprenda algo. No hay profe, me da mucha pena. O abandono por parte do Concello mantense en profesor as clases de batería, linguaxe musical e música en movemento, baixas que non se cobren polo que eles consideran unha total falta de interese. En Música en Movemento empezou o 8 de enero con 5 clases, como moito, 5 ou 6 clases, ahora mesmo non te sabría decir así e tal, con Martín que vai a batería, estaba o profesor sustituto en novembro, díxonos que se iba, pero alargou un mes máis por traballo porque ainda non estaba o profesor, e en decembro xa nos dixo, bueno, vai volver o outro profesor, e desde decembro seguimos sin noticias de saber cando ven o profesor, nin cando se vai incorporar. Eu teño unha filla que está en batería e tamén está en linguaxe musical. Eu estou en batería e levamos sin clases de batería dende todo este trimestre, todo xaneiro, febreiro, marzo, mediados de abril, e aínda non atopamos ningunha solución, e despois tampouco atopamos solución para a linguaxe musical, que non sabemos que é o que pasa, que non hai sustituta ou sustituto para ese profesorado. Entenden que se poidan producir baixas o que denuncian e que pasan meses e non se dá unha solución. No momento non que se produce unha desas baixas, as clases quedan interrompidas. Non hai diálogo, solamente a través dunha canle de WhatsApp. Os nenos e nenas non avanzan e terminan perdendo interese. É un traballo que ao final é unha ilusión para os nenos que estanlle quitando esa ilusión que teñen porque podrían ir a outros extraescolares que ao mellor lles apetecería un pouco máis e non poden porque os pais xa non temos a conciliación e ao final apuntamos un pouco para ter esa ilusión de un instrumento que aprendan música e eles tamén van vendo que pasan os días e non teñen ao final xa non se queren volver a apuntar outro curso máis. E dicen, para que se non vou ter clase é pode ir a patinaxe ou pode ir a outro lado e mírame música nunha privada. O centro, que no seu momento chegou a superar os 300 alumnos, hoxe esmorece ante a desidia do Concello. O fallo creo que é unha deixadez por parte do Concello e un abandono total por parte da Concellería de Educación. Non lle interesa a escola, nunha palabra, é un desmantelamento premeditado, non? Eu creo que é un servizo que xa falou o compañeiro anterior, que, bueno, facilita a conciliación, forma parte, digamos, do acervo cultural noso, non? A música, e non lle interesa para nada, bueno, pois a xente que está no Concello, non sei a quen, pero non lle interesa para nada, bueno, porque que se leve a cabo a actividade que se leva a cabo dentro da escola. En ningún momento se comunicaron con nós. Comunicáronse con nós fai, creo que unha semana, para falarnos da renovación de matrícula. O sea, que non temos clase este ano, pero xa queren que renovemos para o seguinte. Anteriormente non podíamos escribir nese grupo de WhatsApp, agora, bueno, pois parece ser que nos habilitaron para poder escribir, e foi como conseguimos, bueno, pois mobilizar un pouco para que isto teña solución. Temen que se trate dun desmantelamento que rematará provocando o peche da escola.